A miña escritura móvese dentro do que se denomina poesía. Vou facer unha lectura de un libro que existe porque foi premiado de forma anecdótica na última convocatoria dos premios Esquío alá xa polo 2008. É un libro que queda un pouco lonxe do que eu fago hoxe e tamén eu quedo lonxe daquel que o escribiu, pero decanteime por ler uns fragmentos desta obra. A obra ábrese con dúas citas. A primeira é de Maurice Blanchot, que di así: «Gardar silencio, isto é o que queremos todos, sen sabelo, escribindo». E a segunda, que é de Noel Blanco Mourelle, di: «Concédasenos desexalo paradoxo». O libro comeza con un poema que forma o prólogo e di o seguinte: «Na humidade da boca medra a tarde. Escoita ben o chío dos paxaros e comprenderás os meus ollos. Agora levántaste sen importarche para nada o teu corpo espido, sin inmutarte para nada ante o reflexo nos vidros da ventá, sen reparar nos signos da catástrofe. Aquí, nesta paisaxe de mantas estragadas, nesta atormentada trincheira de sabas, como se non pasara nunca nada, como se unha paralizada e insustancial escenografía sedimentara este instante para eras de inimaginable duración, aquí, digo, agardo o teu regreso. Agardo que de novo o teu corpo sen medo e sen prexuizos veña a asasinarme, unha e outra vez a asasinarme, mentres na humidade da boca medra a tarde. Ti preguntas dende algún lugar remoto cousas que non sei respostarche, e o meu silencio carece de significado e faise insoportable. Na humidade da boca imagino que soñan as amebas dicionarios». Parte 3. Totis tales, 1. Todo está morto, amor, todo está morto. Ti e máis eu estamos mortos, eu estou morto. O amor está ferido de morte que é como estar morto. Ti vas e ves espida, amor, coa naturalidade implícita dos mortos, coa misteriosa naturalidade de quen perdeu a vida, de quen perdeu todo o que un día tiña. Todo está morto, todo. Os pais e os fillos, as paisaxes e o vento e o sol e os ollos están completamente mortos. E como podes aínda, amor, así espida, reflexar o teu corpo na transparencia ambigua dunha ventá entreaberta? Pero a morte é escribir unha e outra vez o mesmo poema nun libro distinto, nun corpo distinto, noutra ventá doutra paisaxe. Que é unha ventá se non é paisaxe? Totis tales, 2. Sempre falo de morte ou sempre estou calado, e falar de morte, da morte, é como estar sempre calado, e perder a mirada, perder a noción de futuro, perder toda a noción máis elemental, perderse. Como é posible perderse nunha cama, na mesma cama, no mesmo cuarto, ante a mesma ventá entreaberta caprichosamente, dun xeito rutinario e aleatorio? A vida derrámase a unha velocidade extraordinaria, pola pel de laranxa da luxuria, e fundirse... Joder, perdón, tío, estou editando o teu rollo. E sabes unha cousa, ti tes o teléfono no peto? Non, está aí, pero está sin... É que non sei por que estou tendo un pequeno ruído. Estaba editando a tua foto e este merda deste editor salta co vídeo. Pois, non teño... Será o aparato, estarei no... Joder, non me fixo isto en toda a mañá. Vale, temos que retomar ese poema que no que estaba. Este, sí. Onde ibas? Este, Totis tales, 2. Volvemos con el desde o inicio. Bueno, entón o resto vale, non? Sí, o resto vale. Estaba preguntándome se terías o... No. Vale, cando ti queiras, empezamos ese poema. Únicamente queres que o apague, está sin volumen. No, eso non é. Vale. Empezo daquela o 2. Sí, ese poema solo. Vale. Totis tales, 2. Sempre falo de morte ou sempre estou calado. E falar de morte, da morte, é como estar sempre calado, é perder a mirada, perder a noción de futuro, perder toda a noción máis elemental, perderse.
Como é posible perderse nunha cama, na mesma cama, no mesmo cuarto, ante a mesma ventá entreaberta caprichosamente, dun xeito rutinario e aleatorio? A vida derrámase a unha velocidade extraordinaria pola pel de laranxa da luxuria, e fundirse é aferrarse cegamente a un imposible. A vida é un reflexo fugaz incrustado nos dentes. Unha ventá nun cuarto con dous corpos espidos, un presaxio. Tot ist alles 3. A ocupación da pel, a ocupación dos intersticios, desesperadamente, desesperanzadamente. A acción é unha falsa impresión de eternidade. A quietude, ese lugar inhóspito no que nos extraviamos, quen queda estático produce malestar nos outros, é o estado natural das cousas, é o estado natural de todo corpo, líquido, sólido ou gasoso ou literario, o cuarto estado, o cuarto coa ventá entreaberta. Marchas despreocupada dunha cama, espida sen importancia desprázalo teu corpo ata un cuarto de baño. Retornas e eres outra, non eres a que hai un pouco estaba. Deitada ao meu carón coa súa lingua explorando o meu medo, regresas inocente, ignorando o proceso do teu cambio, allea. Eu recíbote mudo, recíbote calado e asustado, e a cama retrocede instintiva ao non recoñecerte. Un corpo de poeta nunha cama é un corpo de miseria na antesala da morte. Un corpo de poeta apenas se distingue dunha ameba. O tempo é unha ameba mentres ti vas e ves o baño. Tot ist alles 4. O meu libro, os meus libros, se o prefires, é un fragmento inconexo do tacto patolóxico que me sustenta nas formas do teu corpo, nas formas cambiantes do teu corpo, do teu cansado corpo. O meu libro é parte mesma do teu corpo, o teu efémero corpo, corpo e corpo e corpo e corpo. E ti e o teu corpo non sodes sempre a mesma, ti e o teu corpo non coincidides en todo momento. Hai veces que unha vai e a outra queda, e ti e o teu corpo poucas veces estades xuntos comigo todo xunto. Cando a mirada está comigo, cando estou na trincheira de pel que me recobre, agardando os teus dedos violentos. Na violencia dos teus dedos, digo dedos e podería dicir boca ou mesmo peitos, nesa violencia disfrazada de tenrura, sei todo o que me recriminas e sei o tempo que non podo cambiar, salvo dun xeito inconsistente, dun xeito atrapallado. Tot ist alles 5. O sexo das amebas é un sexo triste, un sexo lamentable. Pero non sempre. Quero dicir, hai veces. Ademais, quen ignora que as amebas son seres asexuados? O sexo non deixa de crear discursos lamentables, vidas que son como discursos lamentables. Escindirse e ser duplo, selo que te ama e selo que non te ama, selo amado e o non amado. Que diferenza existe entre ir ou quedar? Ir ao baño, ao cuarto de baño, ou agardar na cama coa mirada perdida, coa ventá entreaberta, agardando que volvas, agardando que regrese a mirada aos meus ollos sen vida, sen luz, sen enerxías. Que diferenza existe? Ser ameba ou poeta? Onde está a diferenza? Que é máis importante? Ameba ou poeta? Ameba ou poesía? Ameba ou morte? Tot ist alles 6. Supoñamos que existe a poesía, que existen dous corpos nunha cama, que existen 1000 dedos ocupándose de todo, do lamentable e inconsolable estado de quen se sabe poeta e non pode dicir nada, non quere dicir nada. Supoñamos que unha ameba é unha ameba pegada no padal da vida, pegada de xeito perentorio ao cristal dunha ventá entreaberta. Supoñamos que resistir ten mérito, que resistir ten un mínimo sentido, unha xustificación.
Vivimos de suposicións, vivimos como viven os poetas, nun constante estado de desesperación, de desesperanza, un estado de sitio no que se perde a mirada a cada instante, no que se perde a vida con suma frecuencia. A esquizofrenia da ameba é un reflexo fugaz nun vidro. Totis Alice 7. Debería ser ilegal que escribiran as amebas. No teu corpo é donde sei con certeza a miña morte. Unha ameba é un organismo sumamente elemental que non entende nada. Unha ameba é unha historia dramática dun home e carece de importancia saber se a poesía lle aniñaba na alma, na boca seca da alma, na mirada perdida da alma. A fin de contas, a alma é unha ameba que non entende nada. Totis Alice 8. Todo é morte, todo remata sendo morte. A morte remata sendo morte. O resto é un fragmento de luz provocando un reflexo fugaz nos agudísimos dentes do vidro vulgar dunha ventá entreaberta na alma dun vello muro de xisto. Non hai almas en muros de xisto. Totis Alice, cada caricia, cada estremecemento da pel, da voz, da túa voz que non cansa de asustarse, de berrarse desbocada para opor resistencia. A única pertinaz resistencia que temos ao alcance, a única resistencia posible, utópica e inútil resistencia. A túa voz é entón a poesía, o que eu escribo e escribo e escribo, e ti falas e falas e falas, e tal vez, quen sabe, o que nos permite mirar os ollos a un home negro cun gorro de lá na súa digna cabeza erguida e atravesando a inmensa praza da memoria cruel e salvaxe que heredamos e, por desgraza, transmitiremos sen percatarnos nalgún xen cargado de palabras para que xoguen nenos que un día serán poetas sen remedio, inútiles poetas sen remedio. As amebas, elas beberán o meu corpo de humidade con toda a túa sede mentres ti vas e ves da cama ao baño. Totis Alice 9. Se un poeta non sabe describir unha ameba, que utilidade pode ter o poeta? Se unha ameba non chega a ser poema. Totis Alice 10. Que sabe a ameba da morte do poeta, da morte do poema, da morte? E o poema, que sabe o poema do poeta? Da morte das amebas, da morte da morte. E a morte, que sabe a puta morte do poema da ameba, do poema do poeta, da puta morte da poesía. Polo demais, toda a poesía enteira, a morte enteira, segue sendo escribir puta a puta na membrana dunha ameba que quería ser poeta para non dicir nada. Puta puta ameba, a morte. Totis Alice. Totis Alice 11. Totis Alice, amor, e dígocho así deste distante xeito, así, por delicadeza, creo, porque como se debe escribir puta puta no lombo dunha ameba, no lombo de cada ameba, en todas e cada unha das amebas? Un home negro cun gorro de lá, cubrindolle a cabeza, mírame a través do seu saxo, inconfundible de Faro a Sanders, e sinto no deserto da boca, no ceo da miña boca seca, no mesmo ceo da boca, o movimento azaroso das amebas, que ti escribes co corpo espido que vai e ven, ou amor, que vai e xa non volve nunca. Puta puta ist alles, amor, puta vida, puta morte.